Galicia volve a ser líder en distintivos de calidade ambiental ao contar con 137 bandeiras azuis. Así o destacou o presidente da Xunta no acto de entrega destes emblemas aos concellos. Esta mañá desenvolveuse en Ponteceso o acto de entrega de bandeiras azuis en Galicia. Estivo presidido polo titular do Goberno autonómico, Alfonso Rueda, quen salientou o liderado da comunidade galega nos distintivos de calidade ambiental ao recibir 137 emblemas. Rueda puxo en valor este recoñecemento, xa que para contar con estes emblemas, os lugares premiados antes tiveron que pasar un duro exame. Todo este litoral magnífico, estas playas que temos, estes portos deportivos que se esmeran, estas autoridades portuarias que queren ofrecer algo máis que o que fan os portos de toda a vida, tanta xente que intentades facer as cousas moi ben. Por tanto, que se recoñeza, que se saiba, e que esas banderas que supoño que a partir de mañán ou durante estes días empezarán a ondear en cada lugar onde foron concedidas, que sean un símbolo desa tarefa colectiva, desa Galicia calidade que estamos facendo entre todos. E augurou un verán cheo de visitantes. Vamos ter, creo, un excelente ano turístico. O ano pasado tivemos, eu sempre digo que non hai que obsesionarse co número, pero sí que é verdade que se o número de visitantes vai crecendo, porque cada vez as cousas facémolas entre todos millor. E as perspectivas, o que xa estamos vendo, o Camiño de Santiago, que non máis que unha pequena parte dos visitantes, pero un magnífico termómetro, o que nos di é que este ano Galicia vai estar máis de moda que nunca. Se está de moda por moitas cousas. O presidente da Xunta recordou que a partir de xullo o goberno galego recibirá as competencias do litoral e apuntou que para facelo o mellor posible precisan da axuda e apoio dos concellos. E isto temos que facer falando as cousas e escoitando dos avós, que sodes os primeiros interesados nesa boa xestión do noso litoral. Galicia insistiu moito en que este era unha competencia que dende o ámbito autonómico podía ter moitas ventaxas de xestión e agora vai chegar o momento de recordar, de demostralo, perdón. E xa digo que eso non imos poder facer, polo menos o ben que o queremos facer, se non contamos con todo o mundo. Na comarca hai 2 areais que recibiron este distintivo, a praia Lombiña Cabío na Pobra do Caramiñal e San Francisco en Muros.